Moi ben, boas tardes. Como estamos todos xa, imos comenzar o pleno ordinario do mes de xaneiro. Quería antes de nada darlle a benvida a Mónica Freire, que é a nova secretaria, se incorporou fai pouquinhos días, 10 días, 12 días. Sí. Bueno, é unha secretaria interina e esperemos que a súa estancia sea boa para todos. Moi ben. Pois temos como primeiro punto da orde do día a aprobación da acta número 11 da sesión de pleno extraordinario e número 12 de pleno ordinario, ambos os dous celebrados no mes de novembro. Algunha cuestión sobre a acta do pleno extraordinario de 11 de novembro? Non? Votamos entonces a acta, votos a favor? Absteño. Eu tamén me absteño. Eu tamén me absteño. Moi ben. Algunha cuestión sobre a acta do pleno ordinario do 24 de novembro? Non? Votos entonces a favor da aprobación da acta? Abstencións? Vale. Mocións de urxencia. Nós temos dúas. Vamos a ver. Vamos a partir de galego. Unha e dúas. Unha copia. Outra copia. Outra copia. A ver, para ali. Para ti. Para ali. Sí. Con cal se vai empezar? Pois empezamos cada atención primaria. Que te falta? Te falta unha copia? Esta é a do Observatorio Galego. E a do Observatorio Galego, a de atención primaria. Pois ca que considere a portavoz. Cada atención primaria comezamos. Moi ben, temos que primeiro a urxencia. Ben, nós presentamos as mocións, creemos que en plazo, pero por motivos, non sei, administrativos non se meteron, entonces creemos que é urxente todo o que teña que ver ca sanidade e, sobre todo, como en esta moción interesamos ao apoio á plataforma Só Sanidade Pública de Santiago para o día 12 de febreiro para que hai unha movilización, creemos que lóxicamente é urxente, se non se levamos máis tarde non ten sentido. Moi ben, intervención sobre a urxencia, señora Lago. Nos tendo en conta que sí que nos parece urxente porque a movilización está aí ao lado, non nos imos opoñer a urxencia. Señora... Eu igual, dados os prazos e que a presentaron, según comenta, en tempo e forma e non foi incluída, pareceme aceitado e urxente. Ten un sello de acordo. Señor Quintana. Moi ben, pois nós consideramos que non se presentou no prazo que se ven establecido legalmente, porque para respetar os prazos legais de 2 días hábiles entre a convocatoria e a celebración da sesión, pois non era, dado que as sesións plenarias son os xoves e polo tanto hai que convocar os plenos os luns, como moi tarde hai que facer a comisión o luns, pois os 2 días hábiles non son sábado e domingo, son xoves e venres. En outras ocasións vostedes teñen presentado mocións co prazo suficiente para convocar a comisión informativa, pero este non foi o caso. Non tiñamos ningún problema en votar a urxencia, pero, bueno, dado que se dedican a culpar os demais, pois da súa falta, en este caso, de dilixencia, pois vámonos a abster. Segundas intervencións. Sí, a ver, nós queremos decir que isto ten fecha de 19 de xaneiro. Bien, 19 ás 10 da mañá. O sea, si se convocara a comisión informativa o 19
Dispós das 10 da mañá eran 48 horas, vale? Pero non son 48 horas, son 2 días hábiles. Vale, bien. Pois nós creemos que, seguimos dicindo o mismo, que outras veces se presentan incluso polo grupo de goberno máis tarde e se traen, o sea, non hai problema. Nós falamos con vostede dixo que sí, que non iba a haber problema e arriscamos aquí e di que non. O que non, porque nos están imputando a nós unha responsabilidade que non é nosa. Os Bueno. plazos son os que son e todas as comisións se celebran e se convocan cos prazos legalmente establecidos. En Vale. calquera caso, algunha segunda outra intervención? Non. Bueno, pois pasamos a votar a urxencia, votos a favor da urxencia. Moi ben. Leda. Pois queda aprobada a urxencia, vale? Pase a expoñer a moción, señora González. Sandra, vai na español. Vai ben. Moción municipal apoio á movilización de atención primaria. A situación de atención primaria en Galicia está a mostrarse como unha fonte de preocupación da cidadanía ao comprobar como un elemento fundamental do noso sistema de benestar, como é o sistema sanitario público, está a evidenciar debilidades provocadas por unha xestión errática e de desatención aos doentes, que se traduce en días e incluso semanas de espera para ser atendidos polo médico de cabeceira ou pediatra. Os recortes da última década amósanse agora con toda a súa crudeza e obsérvase como a perda de investimento, 140 millóns de euros menos no orzamento de atención primaria con respecto a 2009 e de persoal, case 1000 profesionais menos en atención primaria en 2009, que en 2009. Repercuten agora nun sistema saturado e con profesionais precarizados que acumula retrasos e demoras na súa capacidade asistencial. O fabuloso traballo dos profesionais sanitarios e o seu desmedido esforzo, que durante a pandemia foi unha táboa de salvación para a cidadanía, non está sendo valorado e comprendido polos dirixentes dun sistema que continúan a manter unha das peores condicións laborais de toda España, provocando que os profesionais e médicos en formación eviten a atención primaria dadas as súas condicións. Dende o ano 2009, en Galicia renunciou a formar a 180 profesionais médicos para atención primaria. Hoxe, o nivel formativo habilitado polo Goberno do Estado para novos profesionais sanitarios en 2023 é o maior da historia, co maior número de prazas MIR, médico interno residente, e EIR, enfermeira interna residente. Houve outras especialidades para poder convocar, chegando a 725 só para a nosa comunidade autónoma. Non entanto, o Goberno de Galicia ten anunciado a súa convocatoria e quédase en 620, deixando máis de 100 prazas se convocar, entre as que hai 29 prazas de enfermería familiar e comunitaria, que son as especialistas en atención primaria, que neste mesmo 2023 van quedar sen ofertarse por decisión exclusiva do tal Goberno de Galicia. Mais ocorre tamén noutras como oncoloxía, neumoloxía, cardioloxía, anestesia ou todas as categorías en saúde mental onde non se convocan todas as prazas posibles. Esta situación evidencia problemas en todo o sistema, que se notan especialmente en atención primaria e nas urxencias hospitalarias. Nos centros de saúde e PAC son obvias dificultades e complicacións para que os centros estean totalmente cobertos na medida que necesitan. Nos servicios de urxencias hospitalarias, que sofren a saturación provocada polo funcionamento ineficiente dos centros de saúde e PACs. Tamén existen problemas nos hospitais comarcais, que perderon capacidade de autoxestión e hoxe ven como perden profesionais ou na dotación de ambulancias para cubrir todo o territorio, alimentando a existencia dun sistema sanitario de diferentes velocidades en función de onde vivan os cidadáns. Este escenario tan elevado é un incremento evidente do malestar da cidadanía e dos propios profesionais. Así, os sanitarios do propio sistema público discrepan da xestión do goberno autonómico no sistema sanitario, o que se ven traducindo en problemas constantes e dimisións constantes, como a recente dimisión do presidente do Consello Galego de Colexios Médicos por considerar que a Consellería non tiña interese en resolver a situación nin atender a ningún diálogo. As continuas movilizacións e protestas cidadás durante os últimos anos evidencian a crecente contestación social existente co goberno galego. Ante toda esta situación, e en particular tamén polo que afecta a este Concello, formulamos as seguintes propostas de acordo. O Pleno Municipal do Concello de Muros acorda, primeiro, amosar o seu apoio á movilización cidadá convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública en Santiago de Compostela o día 12 de febreiro, sumándose ao que numerosas organizacións, colectivos e persoas a título persoal veñen facendo durante estas últimas semanas.
Impulsar a axuda para a recollida de sinaturas que promovan a presentación da iniciativa legislativa popular para a mellora da atención primaria que fomenta só sanidade pública e instar ao Goberno de Galicia a que reformule as súas políticas en materia sanitaria, especialmente no ámbito de atención primaria, para que cambie o modelo asistencial e de xestión de recursos humanos que permita convocar todas as plazas posibles para formar novos profesionais e mellorar as condicións laborais para poder contribuir e ter máis profesionais que permitan atender a poboación coa maior calidade asistencial posible. Bien. Bueno, pois non nos cabe a menor duda de que os profesionales sanitarios e todos os españoles e sobre todo os galegos temos un problema moi serio con respecto ao que se está facendo ca sanidade pública. A última vez que traducemos unha moción aquí apoiando a sanidade pública, desde o grupo municipal díxonos que era un sindicato que estaba facendo unha manifestación. É triste escutar eso, porque saben de sobra que é mentira e saben de primeira man, porque estamos a sufrir en Muros, que cando, e dixémolo en outra ocasión, e volta a preguntarle outra vez aos sanitarios do centro de Muros, hai un descontento moi grande. Primeiro, porque non se están cubrindo as baixas. Segundo, porque nas urxencias seguimos igual, o sea, temos un médico que ten que cubrir desde Esteiro hasta Carnota. Entonces, é imposible, si ten que salir cunha urxencia, queda totalmente desatendido esas urxencias. Levamos así moito tempo e perdendo facultativos no Centro Médico de Muros. Non soamente nos temos que ceñir ao Centro Médico de Muros, senón que se chegamos a instancias superiores, como pode ser os hospitales e o Hospital de Barbanza en concreto, hai moitísimas queixas tanto de médicos como de enfermeiras como dos distintos profesionales que traballan ali, porque a súa principal queixa é que non se está repoñendo xente ni se están cubrindo as plazas que están quedando vacantes, ou ben por baixas ou ben por xubilacións. É voz populi en toda España. Eu creo que os únicos que non ven o problema que está pasando ca sanidade pública é o Partido Popular, pero bueno, non o ve porque non o quer ver. E se miramos para as comunidades autónomas que goberna o Partido Popular, basicamente é onde máis problemas está a existir. Xa sabemos que non son partidarios do estado de benestar e dos servicios públicos, que eles tiran máis pola privatidade das cousas e pola desigualdade, pero nós seguimos apoiando e vamos seguir apoiando e creemos, lóxicamente, nos profesionales sanitarios e no momento que están a sufrir. E, polo tanto, o Partido Socialista, se temos que traer 20 mocións, se nos van poñer 20 atrancos, seguiremos traéndolas porque creemos que a sanidade é imprescindible e que hai cousas que non se poden aguantar, como é que debido á carencia de profesionais que non se estén atendendo de forma telefónica. Creo que eso foi algo que pasou en unha determinada situación e que todos os usuarios do servicio público temos dereito a que nos atendan personalmente. Por eso creemos que hai que apoiar esta iniciativa e que oxalá dentro de pouco teñamos que decir que, bueno, se non soluciona de todo, que polo menos hai intención e movimentos para que isto teña unha pronta solución. Moi ben, señora Lau. Bueno, nos estamos totalmente de acordo ca moción. Nestes momentos, a sanidade pública en Galiza está pasando por unha das súas etapas máis negras, no que a nos atinxe, no que é o noso concello, así como a área sanitaria de Santiago Barbanza, especialmente no conxunto da área sanitaria, está comprobado que é con diferenza de todas as áreas de Galiza a que peor está funcionando. Igual ten algo que ver a xerente que a leva, que particularmente ten un apelido moi en común co expresidente Feijóo, sabe? A señora Eloina Núñez, prima do presidente, unha relación de parentesco que non se puxo nunca en dúbida, e que está provocando a súa mala xestión
a dimisión de varios xefes de área do Complexo Hospitalario de Santiago de Compostela, tremendamente recoñecidos profesionalmente. Fai pouco vimos a dimisión do xefe da área de xinecoloxía do CHUS, unha área na que precisamente as limitacións de recursos son tremendas ata o punto de que na ala de paritorios, na área de habitacións nas que van as mulleres que acaban de parir, córtase a auga quente pola noite. Unha muller que para pola noite non se pode duchar en auga quente, nin pode facer uso da auga quente desa sala. Todo iso ven promovido polos recortes que se están levando a cabo. Podemos falar máis se falamos da atención primaria, como amosa a moción esta. Temos que chega a ver listas de agarda de semanas simplemente para renovar a medicación, a prescripción dunha medicación para unha consulta de renovación de medicación. Xa non estamos falando dunha consulta que requira unha valoración un pouco máis longa, non, simplemente para renovar o tratamento crónico pode ter que chegar a esperar unha semana para poder ter consulta. Topámonos con listas de agarda que o Partido Popular se empeña en dicir que rondan os 2 meses, en ciruxía pasan os 6 meses. E son listas de agarda ocultas, por moito que o Partido Popular se empeñe en dicir que son públicas. Non. Vostedes está en lista de agarda, pode saber as persoas que hai na lista de agarda, non sabe en que momento o van a chamar nin como se está movendo esa lista. Pódese topar con que fai un mes había 170 persoas na lista da garda e dentro dun mes vai seguir habendo 170 persoas. Vostedes non saben que posto está. E dicímoslo porque son queixas que nos chegan dende os usuarios da sanidade pública. Creemos que a plataforma de sanidade pública ten toda a razón do mundo para protestar e que a sanidade pública é o ben máis prezado que temos agora como sociedade. Entón, como cabe esperar, nos imos apoiar a moción. Moi ben, gracias. Señor Alfonso. Sí. Vamos a ver. Todos e todas sufrimos longas esperas para poder ir a consultas de distintos especialistas e tamén en atención primaria. Todos e todas. Todos e todas somos atendidos por persoal que está sobrepasado pola carga de traballo que teñen e que está agotado, porque non se, como xa se comentou, non se cubren as baixas que hai e teñen que atender moitísima máis xente da que lle corresponde no seu cupo. Todos pasamos por eso. Hai dimisións continuas de distintos cargos, non hai máis que ler a prensa, incluso na prensa sale, o cual xa é significativo para que hasta saian na prensa as dimisións de cargos do ámbito sanitario, e hai folgas convocadas. Por moito que o Partido Popular o queira negar e por moitos argumentos que queira buscar e por moitas reviravoltas que lle queira dar, é evidente que a sanidade en Galicia non está ben. Por moitas veces que o repito o Partido Popular, é evidente. Todos e todas o sufrimos, ás veces en carne propia e ás veces de cerca. Así que calquera apoio á movilización e ao persoal sanitario vai contar co meu apoio tamén. Gracias, señor Sambade. Nada máis que decir. Señor Quintana. Bueno, pois nós, como xa indicamos no mes de novembro, no que presentaron unha moción similar, que esa sí se presentou en prazo e, polo tanto, foi dictaminada na comisión correspondente, tanto a moción como a iniciativa legislativa popular parte de premisas erróneas, porque non houbo recortes na sanidade pública nin aumento da sanidade privada. O problema do déficit de médicos de familia prodúcese en Galicia do mesmo xeito que se produce no resto de comunidades autónomas e do Estado. E prodúcese no Sergas do mesmo xeito que se produce no Ministerio da Seguridade Social e, máis concretamente, no Instituto Social da Mariña, porque supoñemos que a Casa do Mar non está sin médico, sin cubrir as baixas e as vacacións, porque quira o Ministerio. Entendemos que lles afectará tamén ese problema. Entendemos tamén que as listas de espera para o recoñecemento médico que se lle exixe a xente do mar para traballar
pois non son unha decisión política do Ministerio gobernado polo PSOE, senón pois unha cuestión circunstancial polas circunstancias que se viven en toda a sanidade española. O orzamento do Sergas, como dixe xa no mes de novembro, volvo a repetir, pero cos datos actualizados, pois aumenta ano a ano. Neste 2023, pois ascende a cantidade de 4.972 millóns de euros, dos que algo máis de 2.000 millóns se destinan a personal e se incrementou a partida respecto do pasado exercicio en 134 millóns. En canto á convocatoria das prazas de formación, recordarlle que o manifesto asinado por Galicia, por Euskadi, por Andalucía, por Cataluña, por Madrid, por Castela e León e por Murcia solicita do Estado, en primeiro lugar, modificar o sistema de elección das prazas MIR, crear a especialidade de Medicina de Urxencias, acometer a revisión dos sistemas de acreditación de unidades docentes, un acordo da Comisión Interterritorial do ano 2018 que aínda a día de hoxe está pendente de executar, incrementar as prazas formativas de familia e crear un rexistro estatal de profesionais sanitarios. A resposta do Ministerio a estas demandas foi cero, non se aceptou ningunha das propostas recollidas nese documento. A resposta do Bloque e do PSOE, cando o Partido Popular presentou unha proposta de resolución no debate do Estado da Nación que recollía este acordo, pois foi votar en contra. Unha proposta, por certo, que votaron a favor unha decena de partidos, entre eles o PNV e o Junts. O que vostedes pretenden con esta moción pois é botar balóns fora, gochar a responsabilidade que ten o Goberno de España no medio dunha das poucas competencias que ten en sanidade, que é a regulación do sistema de formación de profesionais sanitarios. Solicitan tamén en esta moción a mellora das condicións laborais. Claro que as condicións laborais son sempre susceptibles de mellora, pero non sei a que se refiren moi ben. As condicións salariais, as condicións de estabilidade, as condicións organizativas. En setembro do ano pasado, publicouse no Diario Oficial de Galicia o acordo da Mesa Sectorial do Personal Estatutario sobre medidas retributivas e de mellora no marco do Plan de Ordenación de Recursos Humanos e de Atención Primaria. Estabilizáronse máis de 8.000 plazas e neste último proceso de estabilización extraordinaria vanse estabilizar outras 2.500. Claro que é necesario mellorar a carga de traballo, pero para iso é necesario repartir a carga entre máis profesionais que non se poden contratar porque non os hai. O 90% dos residentes de medicina de familia que remataron a súa formación en Galicia nos últimos 10 anos traballa para os Sergas. A Xunta fixo o que non fixo ningunha comunidade autónoma, ofertar unha nova categoría de facultativo especialista en primaria na que se pode acceder ás plazas por concurso de xeito extraordinario. Mediante este sistema se ofertaron 106 plazas de difícil cobertura que permitirán que os PAC conten en este exercicio con 2.500 gardas máis ao ano. Por suposto, tamén en este caso votaron en contra desta proposta tanto o PSOE como o BNG, tratando ademais de retrasar o máis posible a súa entrada en vigor. Todas as medidas que se toman dende a Xunta para formar máis médicos de familia, incentivar que vayan a centros de difícil cobertura e potenciar as capacidades de outras categorías profesionais para descongestionar os médicos son rexeitadas por vostedes. Sorpréndeme a intervención da portavoz do BNG respecto da activación dos medicamentos para os crónicos cando foi unha proposta que se levou de forma reiterada para que se lle facilitara esa renovación polos farmacéuticos hospitalarios e sempre se manifestaron en contra. Entonces, bueno, que a sanidade está mal, sí, que hai que mellorala, sí, que todas as medidas que se están adoptando para mellorala vostedes as rexeitan tamén. Entonces, bueno, pues non sei se a solución máxica existe, pero é evidente que vostedes tampouco a utilizan, porque a plaza do médico do ISM levan meses e meses vacante sin cubrir baixas ni vacacións. Entonces non sei se é que é o que falla en todos estes casos. Supoño que será o mismo. Creo que facer demagoxia con estes asuntos non é bo para ninguén. Toca a segunda intervención? Sí, señor. Vale, vamos a ver. Acaba de contarnos aquí unha parrafada que
uns 1000 números que se fixeron, non sei que se sacaron a concurso, que se inverteu non sei canto, que nós non o imos a negar. Pero nós o que están negando a vostedes é que se está facendo menos do que se ten que facer. O sea, a sanidade pública, co que vostedes están facendo, co que vostedes están facendo o Partido Popular, non funciona. Non é que non funcione, é que vamos para atrás a marchas forzadas. Un montón de motivos peregrinos para defender o Partido Popular valen incluso no Concello de Muros. O sea, querme decir usted a min que no Centro Médico de Muros estamos todos contentos de como está funcionando, incluso os facultativos que están ali? É mentira. E usted sabe tamén que é mentira. Que pasa? Que aquí, en vez de defender aos veciños e veciñas de Muros, vamos a defender as siglas. Pois nós, o Partido Socialista, non somos así, e menos o Partido Socialista de Muros. Dixémolo sempre, vamos a defender por encima de todo os veciños de Muros, cousa que vostedes non están facendo. Están defendendo unhas siglas, e a costa dos veciños. Non lle cree ninguén, ni el Casola Manteca, le cree que el Partido Socialista e el BNG están votando en contra de solucións para a sanidade pública. Non se lo cree nadie. Porque a saber, non sei de que proposta está facendo, que fixo seguramente o señor Rajoy, non sabemos que propostas hizo, porque eu non me acordo de esas propostas, pero seguro que se os partidos de izquierda votaron en contra, algún negocio estarían facendo. Algún negocio estaban facendo, seguro. E ao mellor algo tiña que ver co problema que hubo cas mascarillas, que salió de la mano de Feijóo, del Almeida e de Ayuso. O mellor votamos en contra por eso. O sea, nós non estamos falando mal da sanidade, nin vimos aquí criticando. Non, señora, nós vimos a defender a sanidade. E vostedes, o único que fan é sacar balones fuera. Es que sacamos non sei cuántas plazas. Es que ahora, para ocupar la plaza, se puede hacer de non sei que forma. Si para as plazas, siguen sin ocupar. E ustedes o único que fan é meter pasta no bolsillo a conta de unha pandemia, como se fixo cando foi das mascarillas. Vale? E iso non o pode negar, porque está en todos os medios de comunicación e está pendente no xulgado. Que casualidade que os únicos que están imputados son xente do Partido Popular. O sea, que nos ven a decir a nós que somos os defensores dos servicios públicos, que o servicio público da sanidade non está ben porque o Partido Socialista e o BNG votou en contra. A ver, tiene que repetirlo moitísimas veces para creerlo vostede tamén, porque eu creo que non o cree tampouco, non o cree ninguén. Entón, non é máis que salir á calle e preguntarlle a xente, que opinas? Que pasou en el centro médico hoy? Cuidado con el camión, Que pasou en el centro médico hoy? Pois que cheguei ali e que había un médico, efectivamente, sudando e cansado e agotadísimo porque ten un montón de xente. E por qué? Porque chega un momento donde a xente chama para pedir unha cita e as citas córtanse polo programa, non hai máis, dase un determinado número de citas. E logo, como temos uns grandes profesionales, señora alcaldesa, cando chegan á porta, recíbenos igual. Pero que non pode ser é que estén recibindo 40 e 50 personas no día, porque non hai cuerpo que lo aguante. E entón, así nos pasa. Temos 50 baixas, porque témolas que ter porque é imposible. E usted sigue defendendo que a sanidade pública funciona perfectamente porque vos estades a crear plazas, estades a insuflar presuposto. Pero ¿quién se va a querer semejante cosa? Preguntar al pueblo de Muros. Pero claro, usted no se entera de lo que pasa en el pueblo de Muros. Siéntase ahí y no sabe lo que pasa en la calle. Señora alcaldesa, no lo sabe. Por eso está diciendo eso. Y si tuviera que ser vostede unha usuaria, ojalá non o sea nunca, importante da sanidade, vería como se matan por facer o mellor que teñen, o mellor que poden. E eu ainda recordo cando salíamos a aplaudirlle nas ventanas e ben aplaudido estaba, porque traballaron como cosacos e non merecen que se mire para outro lado. Non o merecen. E merecen o apoio de todo o pueblo. Menos, claro, o Partido Popular non lle vale con eso. Cree que están sobrados, que desde o Partido Popular lle están insuflando cartos, están sacando plazas, Por que non lle pregunta a eles? Xa lle preguntou e dixendo que non. O que pasa é que usted o único que ten que facer é defender as siglas do Partido Popular. Pois está facendo moi mal, porque o que ten que defender é os seus veciños de Muros e que teñamos cada vez máis servicios e os servicios van a menos. Bueno, primeiro voulle
contestar ou poñerlle un pouco de luz así sobre un tema que nomeou vostede que coñezo un pouquiño. O farmacéutico é o especialista no medicamento. A clínica, o diagnóstico e a prescripción do medicamento teno que facer sempre o médico, porque ele é quen coñece os síntomas e os signos da enfermidade. O farmacéutico sabe como funciona o medicamento e o médico sabe cando vai ben ou cando non vai ben. A renovación da prescripción debe facerse atendendo aos síntomas e signos para ver como vai funcionando o medicamento no paciente. E iso ten que facer o médico, non o ten que facer o farmacéutico, porque o farmacéutico non ten acceso ao, sin ir máis lonxe, a analítica a que ten acceso o médico de cabeceira. Eu, como farmacéutica dentro da oficina de farmacia, non podo ver os resultados da análise que fai calquera dos pacientes que veñen xunto a min, nin estou capacitada para interpretar esos resultados como está o médico. E se queremos defender un sistema que funcione de forma óptima, médico e farmacéutico teñen que traballar en conxunto, pero cada un cas súas atribucións. E a do farmacéutico non é prescribir. Non sei se dominaba vostede este tema, pero contollo. Pode ser que bote pedras contra o meu tellado, porque sei que é unha petición que certos sectores entre farmacéuticos fan, pero para os que non estamos capacitados profesionalmente. Iso de primeiro. En canto ás condicións laborais, vostede queixase de que non hai profesionais porque faltan os profesionais en todo o Estado e que marchan e unha cousa e outra. Vostedes son económicamente liberais, falan, non? Defenden isto de que o mercado se regula só. Bueno, pois cando faltan profesionais, temos que os profesionais están demandados polo mercado. E que ten que facer o mercado? Pois subir o prezo, a ver, hai que mellorar as condicións, non? Iso é o que fan os liberais. Ata onde eu sei, defenden iso, que se regula solo, pois hai que mellorar as condicións. Di vostede que llas melloraron, non sei entón que protestan as enfermeiras eventuais en loita cando presentan ata 20 contratos diferentes en 3-4 meses, cando as contratan de luns a venres e as botan no fin de semana para non ter que pagarlle eses días, cando xuntan contratos e contratos de un día, 2 días ou 3 sin ningún tipo de estabilidade, pois sí, é verdad que marcharon un montón deles. Hai moitísimos profesionais da sanidade repartidos por toda Europa, porque ali sí que lles pagan ben, danlle condicións económicas que lles permiten xa non vivir con luxos, pero vivir na estabilidade, que hai veces que é o que se quere. A maior parte dos profesionais, home, haberá de todo, haberá quen se quira facer rico, que xa que estamos traballando a ninguén lle amarga que lle paguen. Pero o principal problema dos sanitarios non é que non cobren unha millonada, é que non saben onde van estar o mes que ven. Entón, claro que marchan. E moitos deles renuncian á súa terra e renuncian a vivir nas súas vilas, nos seus povos, no seu país, para irse a outro lado porque poden facer un proxecto de vida. Non porque vayan a gañar máis, porque poden plantexarse, pois iso, vivir sen pensar que o mes que ven igual non están traballando. E nada máis. Moi ben, señora Alfonso. Di que a moción esta que presenta o PSOE é para botar balóns fora. E na súa intervención o que fixo foi basicamente eso, botar balóns fora, vostede, fora do PP, claro. O dito de outra forma, tirar a pelota ou o balón enriba do tellado, neste caso do Ministerio, do PSOE e do BNG. É curioso como fai vostede o que di que fan os outros, neste caso o que di que pretende que fai esta moción. Porque faltouse de dicir todo o bo que fai o PP, según vostede, claro, e todo o malo que fai o Ministerio de Sanidade, o PSOE e o BNG. Bueno, o meu papel aquí evidentemente non é defender o PSOE e o BNG, ni sequera o Ministerio, pero o que está claro é que o persoal que se queixa non se queixa sin razón. O persoal que di que está agotado e que o vemos agotado literalmente cando oímos a que nos atendan, non se queixa e non o di sin ningunha razón. O que está claro é que as dimisións continuas que hai non son sin razón, teñen un motivo detrás. E o que está claro é que cando hai unha convocatoria dunha folga, teñen unha razón e un motivo de peso.
porque cando alguén está de folga non cobra, e ninguén deixa de cobrar porque sí gratuitamente. E o que está claro é que todas as reclamacións e queixas que hai das persoas usuarias do sistema sanitario non son sin razón, porque hai moitísimas cousas máis interesantes e divertidas que facer no mundo que queixarse porque sí sin razón. Así que pode vestir os números como queira, os de matemáticas sabemos que se poden vestir moi ben, os mesmos números, se pode facer o que se queira con eles, pode os vestir como queira, pode escribir un texto todo o largo que queira, pero a situación é a que é. E todos estes colectivos, persoal, usuarios e cargos se queixan por algo. Diga o que diga vostede. E que diga que todo é culpa do Ministerio, do PSOE e do BNG, se cadra así, pero a que nos sufrimos é nos igual e non o creemos. E que use ese argumento de que a moción é para botar balóns fora e que vostede na súa intervención sea o que fai, botar balóns fora, queda bastante mal, sobre todo se se escoita o que di. Señora Ramade. Nada máis. Señor Quintela. Bueno, o que sí queda claro é que seguimos na mesma, vale? A demagoxia é o que prima en estas cuestións, as solucións que se aportan e se poñen encima da mesa porque todos somos conscientes de que hai problemas na sanidade, non se apoian por parte das grupos políticos que aquí están representados, particularmente PSOE e BNG, porque, bueno, por unha cuestión política, non de outra cousa. Non se fixo ningunha referencia ao que eu comentaba, de que hai outros organismos en este concello que non prestan servicio porque non se cubren as baixas vacacións do médico, pero aí ninguén dá unha explicación. E, bueno, nos entendemos que o que hai é que buscar solucións, que hai que buscar salidas, que hai que traballar propostas e que en eso estamos, vale? Creo que non hai moito máis que dicir, a sanidade de Galicia, por suposto que é mellorable e para eso pois temos que seguir traballando, non con este tipo de mocións, sino apoiando solucións para os problemas que existen. Moi ben, pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Perdón. Votos en contra. Sí, señor. Moi ben, pois temos a segunda moción, queda aprobada a moción. Temos a segunda moción do Grupo Socialista. Bueno, pois vamos a justificar tamén a ausencia da segunda moción. A segunda moción presentámola para instar desde o Concello a Xunta de Galicia para crear ca necesaria contribución orzamentaria ao Observatorio de Igualdade do sector pesquero galego. É unha petición que desde todos os grupos políticos veñen facendo no Parlamento de Galicia para que dunha vez por todas se equipare e se conte cas mulleres para formar parte do personal técnico de diagnóstico e demais no campo do mar. O Partido Popular bota balóns fora e non damos conseguido de ninguna das maneiras que se senten... Estamos falando da urxencia. Sí, por eso estoy diciendo, porque es urgente. Sí, estoy diciendo que es urgente porque estamos, desde todos los grupos políticos estás instando para que se senten para a creación dese observatorio de igualdade no sector pesqueiro para que se conte cas mulleres. Mira, o Partido Popular mira por outro lado, entonces creemos que non hai nada máis urgente que poder contar cas mulleres en todos os campos e no campo do mar tamén. Por iso creemos que esta moción debe se levar ao pleno e que a maior rapidez posible. Moi ben. Señora Lago? Bueno, nos consideramos que sí que é un tema importante. En canto ao prazo que se comentou antes, teñense traído mocións con este tempo. É verdad que o mellor queda un pouco axustado, pero en outros casos sí se teñen traído, así que nós sí que imos apoiar a urxencia. Moi ben. Eu tamén vou apoiar a urxencia. Señora Navarro? Sí. Señor Quintela? Bueno, nos seguimos manifestando en este caso, mesmo que o anterior. Non houve tempo para presentalo en prazo, pero tampouco nos vamos a opoñer a urxencia. Votos a favor da urxencia?
Abstencións? Moi ben, pois queda aprobada a urxencia. Señora González, vos expoñer a moción? Sí. Moción de creación do Observatorio Galego de Igualdade no sector pesqueiro. O Grupo Municipal Socialista do Concello de Muros, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desexa elevar ao pleno a seguinte proposta de moción. O traballo das mulleres galegas no sector pesqueiro, no que participan en toda a cadea productiva, ten unha importancia fundamental en termos sociais e económicos. As mulleres seguen a ter neste sector escasa visibilidade ou máis ben sofren invisibilidade. Existe tamén unha forte fenda con respecto aos homes, e onde máis se nota é nas condicións laborais, nos salarios e na conciliación do traballo coa vida persoal e familiar. A pesar de ser maioría en moitos dos traballos do mundo do mar, redeiras, mariscadoras, operarias de conserveiras, entre outras, apenas acceden aos órganos de dirección, representación e organización do sector da pesca. Por poñer un exemplo, en 2022, dos 63 patróns maiores dos pósitos galegos, só 5 son mulleres, algo que empeorou nas últimas eleccións celebradas ás confrarías, das que só resultaron 3 patroas maiores, sendo, polo tanto, inaprazable adoptar medidas e políticas que promovan e faciliten este acceso. E aquí as administracións, con competencia na materia, teñen moito que dicir e moito que facer para promover este cambio social a favor dunha sociedade igualitaria e exclusiva neste sector fundamental na nosa comunidade autónoma. Facer visible e apoiar as contribucións das mulleres no sector da pesca, defender os dereitos das que traballan en actividades vinculadas co mar e facilitarlles a participación no deseño das políticas que favorezan o colectivo das mulleres do mar serán a base para acadar o seu empoderamento no sector pesqueiro, marisqueiro e acuícola de Galicia. A pesca, marisqueo, a aquicultura e, en xeral, todo o traballo que xira en torno ao mar precisa dun enfoque técnico en materia de igualdade, que con perspectiva de xénero estude, analice, estableza diagnósticos e realiza propostas de medidas correctoras. Isto, no caso de Galicia, polo peso e as características específicas da pesca, do marisqueo e da aquicultura, faise imprescindible. En Galicia contamos cunha única asociación de ámbito galego de mulleres no sector pesqueiro, constituída en decembro de 2016 como Asociación de Mulleres do Mar de Arousa. Pero en 2021 ampliou o seu ámbito xeográfico a toda Galicia e pasaron a denominarse Asociación de Mulleres Salgadas de Galicia, co obxectivo de recoñecer e poñer en valor o traballo feminino galego neste sector que aglutina máis de 2.000 mulleres do mundo do mar, redeiras, mariscadoras, percebeiras, bateeiras, oceanógrafas, biólogas, peixeiras, empresarias do turismo vinculadas ao mar, patroas de embarcacións, directivas. Dentro das medidas que propoñen dende esta Asociación de Mulleres e de cara a contribuir a posicionar o mundo do mar de Galicia dentro da Axenda 2030, especialmente na consecución do Obxectivo 5 de Igualdade de Xénero, están a promover a creación dun Observatorio de Igualdade do sector pesqueiro galego formado por persoal técnico que estudie, analice e estableza o diagnóstico e medidas correctoras que contribúan a mellorar a situación das galegas que traballan no mar ou en actividades relacionadas, prestando atención á escasa presentación das mulleres en postos de dirección e representación. Por todo exposto, o Grupo Municipal dos Socialistas de Galicia solicita do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Muros a adopción do seguinte acordo. O Pleno do Concello de Muros insta a Xunta de Galicia a crear, coa necesaria contribución orzamentaria, o Observatorio de Igualdade do sector pesqueiro galego, formado por persoal técnico que estude, analiza e estableza diagnósticos e medidas correctoras que contribúan a mellorar a situación das galegas que traballan no mar ou en actividades relacionadas, prestando atención á escasa representación das mulleres en posto de dirección e representación. Bueno, é triste que teñamos que volver outra vez as mulleres a formar un organismo que obrigue ou que polo menos que o faga de forma máis visible de que as mulleres temos que ter presenza en todos os campos. A mí non me cabe a menor dúbida de que calquer muller ten a mesma capacidade, igual que un home, calquera. Si poden ser redeiras, poden ser presidentas de asociacións, poden facer exactamente o mismo. Que pasa? Iso, en teoría, na teoría, está moi ben e todo o mundo di o mismo e todo o mundo di que non hai ningún problema, pero a realidade é outra. Acabamos de ler aquí
que di a nosa moción que de 63 de patróns maiores dos pósitos galegos, 5 eran mulleres. Actualmente son 3 mulleres patronas maiores. Iso, aquí hai algo que falla, co cal seguramente todo o mundo está convencido de que debería ser así, pero non se está facendo así, co cal hai que poñer as mañas, hai que poñer as ferramentas para que isto deixe de ser desta maneira. Volvemos a repetir, non pode ser que solamente de 63, 3 sean patronas maiores, de 63 homes a ser 3 mulleres. Aquí hai algo que está fallando, co cal, efectivamente, é necesaria a formación dese observatorio e dotala de unha contribución orzamentaria para que en realidade funcione. E un caso sangrante, pois é o que pasou aquí no noso concello. No noso concello, cando se convocaron as eleccións a patrón maior, incluso unha vez que ven a conselleira, presentaron a unha muller como que iba a ser a candidata. Non sabemos que pasou, nin que non pasou, que esa muller xa non chegou a ser candidata. E ao final o patrón maior sigue sendo un home. Ca desilusión para o resto de mulleres e eu entre elas, porque é triste que teñamos que crear, volvo a repetir, ferramentas para facer cumplir a igualdade. E a igualdade de arriba a baixo, non pode ser nós temos 30 mulleres e as 30 están facendo labores de peón. Non, as mulleres teñen que facer as mesmas labores dentro do organigrama que pode facer calquera outra persoa. E entonces nós, por suposto, que traemos isto ao pleno da corporación e queremos que é moi importante, sobre todo no sector do mar, aquí en Galicia, que isto chegue a funcionar. Moi ben, moitas gracias. Señora Lama? Bueno, nos creemos que a creación do Observatorio para a Igualdade, ademais de ser unha medida que sería beneficiosa e tremendamente necesaria, queda bastante ben exposto que a problemática que hai no sector do mar na moción que presenta o Partido Socialista. Eu engadiría a maiores que un dos grandes problemas que hai é a invisibilización que teñen as mulleres. Moitas veces falamos das mulleres do mar e a todas se nos vai a cabeza pois as mariscadoras, porque estamos máis acostumadas a velas, a redeiras e peixeiras, que son sectores nos que maioritariamente hai mulleres, pero tamén hai mulleres oficiais, hai mulleres capitanas, hai mulleres xefas de máquina, hai mulleres en todos os sectores do mar. O que pasa é que están invisibilizadas e o gran problema que teñen é que baten de cheo co teito de cristal, con ese teito que tanto denuncia o feminismo no día a día e en todas as empresas no mundo do mar se cadra aínda máis duro, porque é verdade que os barcos botan moito tempo fora da casa, ás veces hai que botar longas temporadas fora, e aí non é que unha muller non quira ir, é que a maior parte das veces a tripulación maioritariamente masculina non acaba de acoller que chegue a ver unha muller no medio. É duro, pero non todo o mundo acepta por igual ter a unha muller o mando nun sector tan masculinizado como é o da pesca. Entón, nós creemos que sí, que é moi importante crear este observatorio, que hai que poñer dunha vez medidas de visibilización para aceptar que as mulleres somos igual de capaces que calquera outra persoa, independentemente do seu sexo ou xénero, para levar adiante calquer tarefa vinculada ao sector, é que hai que darlle voz e darlle, sobre todo, presenza, como expón a moción. Entón, sí que imos apoiar. Moi ben, moitas gracias. Señor Alfonso? Si este observatorio serve para que o mundo deixe de ser un mundo de mulleres e homes e pase a ser un mundo de persoas, benvido sexa o observatorio. Eu creo que é o que realmente fai falta. Que o mundo sea un mundo de persoas, e non un mundo de mulleres e homes, un mundo de ricos e pobres ou un mundo de blancos e negros. Así que vou apoiar a moción tamén. Sí, eu vou apoiar, por suposto. A ver, por desgracia, é algo necesario en este ámbito e en tantos outros.
Pero bueno, neste caso está proposta para este ámbito e, por suposto, estou de acordo. Bueno, nos tamén imos a apoiar esta moción, posto que responde a unha iniciativa parlamentaria que foi aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia, ademais intégrase na política na que se leva traballando desde igualdade, xa que a Xunta leva bastante tempo xa traballando no deseño do Estatuto da Muller Rural e do Mar, porque é verdade que é necesario dar maior visibilidade ao traballo das mulleres, tanto no mundo gandeiro e agrario como no do mar. Este Estatuto vai se integrar na Lei Autonómica de Igualdade para darlle un rango de norma superior e un maior amparo legal, e no marco desta nova lei tamén se prevé a creación da Comisión do Estatuto das Mulleres Rurais e do Mar para poder darlle seguimento a esta normativa. Nos temos claro que a presencia da muller é imprescindible en todos os sectores e no do mar tamén, e que tamén é imprescindible darlle visibilidade ao seu traballo e apoialo cas medidas que sean necesarias. Por lo tanto, non temos ningún inconveniente en apoiar tamén esta moción. Bueno, pois pedir que canto antes, porque sí sabemos que é unha iniciativa parlamentaria, pero unha iniciativa parlamentaria está nun caixón. E entón esas iniciativas parlamentarias non valen para nada, hai que executalas. Entonces, por eso o da moción, queremos que se execute canto antes e que exista e que se faga visible, que sexa verdad, non que quede encima en un caixón, nunha mesa, en un papel. O papel lo aguanta todo, pero por eso a moción está aquí. Nada máis. Nada máis. Bueno, pois é evidente que algo falla e algo falla, entre outras cousas, pois falla tamén a legislación que impide esa igualdade en moitos casos. Vamos entonces a pasar a votar a moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Bien, pois estamos a parte de control dos órganos de goberno. Estamos a conta das resolucións da alcaldía números 1215 de 2 de novembro ata o número 1472 do 30 de decembro, e das xuntas de goberno local número 25, 26 e 27 e 28, e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención. Rogos e preguntas, señora González. Nós temos unha queixa de un veciño, de uns veciños, que dicen que alá arriba en Cova de Gatos que hai un problema, que había un problema con un pau, un pau que soportaba, un pau da luz do alumeado, que soportaba un tendido eléctrico que iba hasta as casas. Creo que ese pau está ahora mismo tirado. Fixose algo sobre isto ou non? Foron varias veces por ali, pero non sei se exactamente este o que me di vostede. Sei que se retirou un tendido ilegal que estaba feito por esa zona, pero non sei se exactamente este. Ilegal? En concreta, igual un tendido que se fixo ali de forma sin máis, tiña peligro tal como estaba feito e se retirou, pero non sei se exactamente este. Se me dá algún detalle máis, pois miramos. En Cova de Gatos non creo que haxa moitos tendidos. Non sei. Pois non sei. Hai dúas casas. Xa, non sei se é este exactamente, pero bueno, miraremos. Pero, e entón, se hai un tendido ilegal, hai un tendido... Sei que se retirou, pois un tendido que se fixo de forma... sin ser por un técnico, unha persona que o tiña que facer e que tiña peligro de producir un corpo. E era o único sitio por onde chegaba a luz das casas? Non era. Non vai ser ilegal, se hai dúas casas e hai un cable que leva a luz das casas. Non sei se é ese, señora González, estou repetindo. Bueno, queremos saber que hai ruxe por aí de que se vai cerrar o Instituto das Insuas. Nós non sabemos nada disso. Non saben nada. Este ano creemos que, se non pasa nada, que non chegamos alá, que vai haber un concurso de comparsas de carnavales, como todos os anos, como todos os anos, que se pudo habelas. Sí.
vai haber comparsas. Ben, tamén nos consta que varios membros das comparsas pediron que se actualizaran os premios, porque creeron que os premios de 3 anos para atrás, lóxicamente, están quedando moi pequenos. E que lle contestaron que non se iban a actualizar, pero que lle iban dar un colacao e un sándwich no soportal do Concello, verdad eso? Pois non sei o que lle contan a vostede. Sei o que nos temos no programa de Entroido. Pero bueno, o que lle contan a vostede terá que responderse vostede a si mesma, non preguntarme a min se é verdade o que lle contan a vostede. A ver, señora alcaldesa, eu estou preguntando que aquí ven xente, ven representantes das comparsas a facer unha pregunta. Que lle contestaron sobre a subida? A mí non me fixeron ninguna pregunta desa, que viñeron representantes das comparsas a pedir locais para ensayar os bailes e as comparsas e se lle facilitaron. E non pediron subida? A mí ninguén me preguntou si iban a darlle un colacao e un sándwich. Non pediron subida, non falo, digo, pediron subida dos premios ou non? A min particularmente non. E o resto do goberno? Que eu sepa non. Vale, pois entonces será que non la pediron. Hai moitas queixas das plaquetas das aceras. Cando empezamos esta legislatura, nos dixemos aquí que había que solucionar o problema das plaquetas, que xa lle chaman as plaquetas salpicadoras, e siguen igual. Igual non, solucionaronse todas as da acera del frente e parte das aquí, e seguimos en ese traballo. Hai moitas plaquetas, o sea, en 4 anos non foron quen de solucionar o problema das plaquetas. Están sin solucionar. E usted sabe perfectamente, se pasa por diante da Casa do Mar, de aí, le llega el agua aquí, porque eu paso todos os días. E sempre vou meter o pé na mesma plaqueta. Eso é cuestión ya del animal, pero señal de que a plaqueta está mal. Moi ben. Algo máis? Bien. Queremos saber se fixo algún contrato de aguas de Espina e Delfín. Tampouco nada. No. Agora que temos secretaria titular, pois trataremos de... A ver se dá tempo. De facer algo máis. A ver se dá tempo. Estamos en enero, Precisamente. Del 2023. Del 2023. E isto empezou... fai uns anos, fai 3 anos, vai fazer 4 anos, e está sin arreglar. Ten a presidencia o seu compañeiro de Carnota, podelle preguntar. Moi ben, pero eu pregunto a usted porque usted parte de eso tamén. E o que ten o problema máis gordo creo que é Mus, que non é Carnota ainda, creo que é Mus. Que sabemos da obra de Valdixería? Que viñeron un montón de veces, polo visto, non sei se é verdad tamén, eu digo yo que me contan, a protestar porque a agua subía polos sumidoiros de cando se fixo a obra de Valdixería. A última tromba de agua que houbo, aparentemente o problema estaba solucionado. O de Valdixería? Porque o daqui tamén me dixo que estaba solucionado e outro día salindo pola calle dixeronlle diante de min que saleu agua pola lavadora, por cando me acababa de dicir a min facía 5 minutos non salira. Non, eso non é verdad. Ai, non. Non, eso non é verdad. Eso foi o día que caeu a edificación e que se atracaron ca area e ca terra as tuberías, non é verdad o que isto que está dicindo. Eu preguntei a este, señora alcaldesa, como está lo de la obra de la plaza? E díxome, desta vez por lo menos non salen por los baños, por los no sé qué, non salen. E en la puerta de Ribadulla entrou un trocito así de tierra. Eso foi a conversación que tuvemos usted, me dixo, verdad ou mentira? Verdad. O día de Noite Boa. No, eu non falei con usted o día de Noite Boa. Pero foi dese día. Vale, entonces, ao salir pola plaza, había un dono dun bar de aí, e digo yo, mira, non é verdad lo que me contastes, porque non entrou esa agua. E viña usted, e máis Maica, viñan as dúas. E dixen, ven aquí. Eu habla con este e dice, como que non? Como que non? Saleu agua polo vato, non sei que. E usted contestoulle, non foi ese día, foi outro día. Vostede o que non sabe inventado. Alguna cosa... Iso é inventado? Non lle dixo eso o rapaz aí? Alguna cousa máis? Sí, máis. Non lle dixo eso o rapaz aí? O rapaz aí estuvo falando comigo antes e despois. Sí, e non dixo eso o rapaz aí? Non. Bueno. Sí. Algo máis? Sí. Pois veña. Pero vai me dicir verdade ou vai dicir mentira tamén? Vai me contestar a verdade? Depende do que pregunte, porque vostede claro, ten bastante facilidade para inventar nas súas preguntas. Dependiendo de la pregunta, me va a decir unha verdade ou unha mentira, como ahora. Vale. Cando empeza a carretera de Badernado? Cando empeza a obra? Sí. Pois está na mesa de contratación. Está na mesa de contratación, non se sabe todavía, non está contratada.
Está no proceso. Está no proceso de contratación, aún non está contratada, vale, porque eu escuitei de que xa empezaba, de que xa, que iban as máquinas. Pero que vostedes coitan moitísimas cousas que non sei por que me van a preguntar a min, porque a mitad inventas. Porque inventó usted. Bueno, siga preguntando, por favor. Y miente. Siga preguntando. Bien, cando vai ser a reunión cos veciños do casco? Debemos de poñer unha data, xa yo dixen varias veces. Sí, pero vai a poñer en esta legislatura ou xa non a vai a poñer? Agora a seguir. Ou non a vai... A pregunta é, vai a poñer en esta legislatura ou xa non a vai a poñer? Sí, home, sí. La va a poñer en esta legislatura? Estamos en finales de xaneiro, sabe, non? Perfectamente. Vale. Pues nada máis. Moi ben. Gracias. Moitas gracias. Señora Lau? Quédame unha aquí. Por desgracia, tuvemos uns asaltos no Concello de Muros a 3 establecementos distintos unha noite. Bien. Foron graves de sobra, para nós moi graves, porque o asalto a unha propiedade privada é un delito moi grave, polo menos eu creo que é un delito moi grave. Temos moita suerte, eu entereime e preguntei se desde o Concello se fixo algunha xestión para saber que estaba pasando ca Guardia Civil de Muros. Porque policía local non hai. Os números que hai non dan para facer guardias de noite, ni moitísimo menos. Co cal, estamos sin policía local e sin Guardia Civil. Porque a Guardia Civil dixeronlle a unha das persoas, o María da Maica, que tiña que poñer a denuncia que fora 2 días despois porque non había ninguén. E iso ven pasando habitualmente. Chamas o cuartel da Guardia Civil e non hai nadie. Teñen que mandar un de Boiro, outro de Santa Comba. E isto ven pasando desde fai tempo. Eu preguntei na subdelegación do goberno que trámites se fixeron no Concello de Muros e din que ningún. Vanse facer, é un rogo, rogámoslle que por favor fagan os trámites necesarios para que polo menos a Guardia Civil, xa que a Policía Local, que nós pedimos que se crearan as plazas e dixosenos que non, polo menos que a Guardia Civil teña presencia en Muros, porque é moi urgente. Bueno, pois a Policía Local fai guardias en datas sinaladas, que as que podemos facer, e en canto a solicitude de apoio da Guardia Civil, fixémola en reiteradas ocasións a subdelegación do goberno. Tamén teño que decir que é verdade que o día que houve o derrumbe, sí que veo a Guardia Civil de varios sitios, porque a teñen dispersa por aí adiante, pero bueno, esa é unha cuestión que non depende de nós. E sí que se interesaron desde a subdelegación do goberno pola situación que tiñamos no Concello, pero reiteradas ocasións solicitamos o apoio e o reforzo dos números da Guardia Civil no noso Concello, sin que nunca se dera. Moi ben, señora Lau? Bueno, antes de nada, no mes de novembro quedaron dúas preguntas en responder, pensei que as contestaría neste pleno. Volvollas facer e quedan para o próximo, a ver se... Disculpe, pero revisei a acta, non me pareceu que quedara ninguno. Bueno, a ver, a acta di literalmente a señora Lago pregunta cantos litixos laborais ten aberto o Concello e a señora alcaldesa di que no seguinte ten unha reunión co abogado e di que moitos xa están pechados. O meu esperaba que me contestasen este. Non me parece unha resposta como tal fechada. E a seguinte, a señora Lago pregunta que previsión de custo supoñen estas demandas. A señora alcaldesa responde que non o sabe, que si le van pagado bastante diñeiro, tamén me esperaba que contestasen ese. Que fixeron a previsión de custo dicíndolle que non o sei. Trataremos de facela. Pero... Que previsión de custo pode haber? A ver, cando hai unha demanda, máis ou menos, sabemos canto se pode pagar ou non lle estou dicindo exactamente céntimo por céntimo. Porque a resolución da demanda pode ser 2 anos despois e os intereses que se devenguen pode ser unha cantidade ou outra, pero bueno, trataremos de facela. Bueno, pois, pero a primeira sobre os litixos que están abertos sí que podería contestar. E a canto ascenden estes litixos neste momento, sin ter en conta intereses, tamén se pode contestar. Non lle estou pedindo un imposible, porque non lle estou pedindo números exactos, estou lle dicindo unha aproximación. Moi ben. Vale. Que pasa co paso de peón da Velleira? No último pleno díxonos que este tema xa estaba tramitado, que dependía das aceras, agora as aceras están feitas e o paso de peón ainda non está como... Pois contestaron desde
organismo competente que son un pouco partidarios polos riscos que ten poñer pasos de peóns en carreteras deste nivel. Nós fixemos unha reclamación a ese respecto porque non o entendemos así e ademais sinalamos a normativa das paradas de bus escolar que obligan a sinalizar polo menos a parada de bus escolar. Chamamos varias veces interesándonos por ese tema, pero de momento ainda non temos resposta. Pois, rogamos que temos a resposta que nos deron, de que consideraban que non era oportuno, pero pedimos que revisasen esa cuestión e que polo menos, cando menos, se señalizara a parada do bus escolar. Nos imos rogar neste tema que sigan insistindo e que nos manteñan informados de como vai a situación. Temos algo novo sobre o terreo colindante coa escola de Tal? Non. Sigue parado o tema. Hai algún problema para retirar a árbore de Nadal de Esteiro? Porque ainda está colocada, non sabemos se a empresa non a pudo retirar por algo, se... Non é da empresa, esa é nosa, e o que ocorreu é que houve bastantes incidencias no tendido eléctrico, polo debido aos temporais que houve estas navidades e houve que atender esas urxencias. Non é está pagado, non é hai que retiralo, pero houve outras prioridades en este momento debido á climatoloxía adversa que tuvemos que sufrir. Non pasa nada, nas casas queda hasta marzo, mas non pasa. A antiga fábrica de conservas Leocadia, máis coñecida como a fábrica de Daniel, constitúe unha parte importante do patrimonio histórico e industrial da nosa vila. A rampla desta fábrica atópase en un estado de degradación que pode levar a súa desaparición en pouco tempo. Foron moitas as persoas que nos fixeron chegar a súa preocupación polo estado desta emblemática construcción e compartimos con elas o punto de vista. Polo que preguntamos, estáse facendo algo dentro do Concello para tentar impedir a súa desaparición? Estudouse a posibilidade de solicitar a súa declaración como ben de interese patrimonial e dotala así dunha figura que lle dé protección independentemente da súa titularidade? Pois nós sí que nos interesamos na demarcación de costas por este ben, porque entendemos que ademais unha rambla singular, un arco que unha pena que se vai deteriorando, pero a contestación que tivemos de costas foi que era privada e que o seu dono que a arreglase, que eles non iban a facer nada. É privada, pero está en dominio público marítimo terrestre, e máis está o tema de que, dado a singularidade da construción, o mellor, pois iso, buscando unha figura de protección como de declaralo como ben de interese patrimonial, polo menos temos por onde tirar para reclamar que se manteña... Nos interesámonos en varias ocasións, porque a mí sí que, a verdade é que eu creo que é un sitio singular, non sei se hai moitas rampas que teñan un arco como ten esa, e o deterioro pois é evidente. Pero desde costas nos van bastantes largas, pero podemos mirar se hai algunha figura que permita dotala de unha protección e que obriguen a rehabilitala. Pois, en canto a este punto, se non o fixeron, rogámoslle que estudien esta posibilidade ou calquera outra que dé pé a poder interpelar a quen corresponda a que a arranxe. Xa no ano 2020, este pleno acordou revisar o nomenclátor das rúas do noso Concello para dar cumprimento á Lei de Memoria Democrática, así como colocar sendas blancas no que foron os campos de concentración de Anido e Vieta. Coa legislatura xa a piques de arrancar, non vimos ningunha actuación neste senso, nin foi convocada nin a comisión, nin tan sequera unha xunta de portavoces para abordar o tema. Cal foi o motivo para non facelo? O motivo foi máis que evidente. Que non o queren facer. Órganos que non foran imprescindibles convocáronse poucos pola situación que vivimos e, ademais, falando con veciños dali da zona, son bastante contrarios á revisión do nome do Camiño do Pardal, que era o que vostedes solicitaban en concreto. Pero é que hai un acordo plenario que fala de que se convoque a comisión para falar da revisión do nomenclátor
E hai un acordo plenario que fala de poñer as placas, e non se fixo ninguna das dúas cousas. Como outras que non se puderon facer pola situación que todos conocemos. Pero vostede está aí para facer... Sí, vostede está aí para facelo. Tamén en xaneiro de 2020, fai xa 3 anos, este pleno tamén aprobou por unanimidade unha moción que buscaba loitar contra a grande lacra da ludopatía e a regulación das casas de aposta. Un dos puntos acordados naquela moción pedía que dende o Concello se levasen a cabo talleres e actividades para concienciar sobre este problema. Volvemos preguntar un ano despois e a súa resposta foi, literalmente, que, por se non o sabíamos, houbera unha pandemia no medio. Levanos a cabo agora actividades para concienciar neste ano ou imos poñer outra vez a COVID como excusa? Xa vimos que xa non la puxo. Nesto tamén. Tamén é a excusa. Pois fíxose algunha cousa nos talleres que se traballaron coa xuventude. Entre outras cousas tamén se falou deste tema. Vale, como cal? Os talleres que facemos coa xuventude habitualmente, que vostede non sabe, porque non sigue seguramente as actividades que se fan neste Concello, pero nos centros educativos se suelen facer talleres variados de distintas cuestións e en algunha ocasión se falou deste tema. Algo máis? Sí. Os contenedores soterrados, vanse poñer en funcionamento ou vai quedar o tema así? Bueno, que problemas se atoparon? Como? Que problemas se atoparon con Pois o problema que atopamos é que como non se utilizaron nunca teñen todos os latiguillos e os sistemas pendentes dunha revisión e en moitos casos hai que cambiar pezas e hai que contratar un mantemento, meter os motores porque os que había estaban queimados, os motores que teñen para desaguar e requiren varias intervencións. Fixemos as primeiras para valorar o seu estado, vacialos, que estaban cheos, en algúns casos de basura e outros moitos de agua, e estamos tratando de contactar con empresas que se dediquen a isto para pedir presupostos e tratar de facer. Vale. Por último, cheganos información dunha parte da veciñanza de que a raíz de algúns comentarios aparecidos en redes sociais que cuestionan a xestión do grupo municipal. Que cuestionan? A xestión do grupo municipal. De que grupo? Do seu. Do goberno? Do grupo de goberno. As persoas que os escribiron están a sufrir consecuencias por parte do Concello, como pode ser a paralización de permisos de obra ou diferentes trabas á hora de acceder aos servizos públicos. Ten o grupo de goberno algo que dicir ante estas afirmacións ou pediremos ás persoas que o denuncian que fagan estas denuncias públicas? É que non sei de que me está falando, porque eu xa non teño por costumbre nin ler esas cuestións, o sea que dificilmente vou a tomar ningún tipo de represalia, pero non sei de que me está falando. Pois iso, que hai persoas na veciñanza que din que a raíz de certos comentarios que fixeron tiveron toques de atención dende o grupo municipal. González, eu non sei o que lle contaba a usted, nin vou a dar contestar aos comentarios que a vostede lle fan. Se alguén ven aquí e nos explica o que lle pasa, trataremos de solucionar. Nos estamos preguntando porque nos parece algo suficientemente grave como para darlles a opción de que expliquen, e se non... De que expliquemos o que? Se fixo ou non chamadas de atención a xente que fixo comentarios en contra da súa xestión. Non? Vale, pois entón as persoas que nos dixeron pediremos a ninguén que expresa a súa opinión. A min tamén me parece grave, pero eu non estou aí para ver se vostedes levantan o teléfono para chamar ou non. Por iso pregunto. Eu tampouco estou para ver quen lle contou a vostedes. Claro, que me parece eu por iso lle pregunto. Algo máis? Non, acabei. Moi ben, gracias. Señora Alfonso. Estaba anotando algunha pregunta, pero a verdade é que hoxe non me apetece volver a preguntar o mesmo que levo 3 anos preguntando e que seguen igual. Non vou preguntar nada hoxe. Señora Zambade. Señor Quintela. Sí, le rogo que revisen a documentación remitida por o Pleno, porque entre os decretos eu detecto que faltan ao redor de 100. Non sei exactamente o que pasou, pero hai nos duplicados, triplicados, salta do 1315 ao 1414, incluídos eses dous.
Terá que revisar os Eu digo, na documentación non sei. que descarguei eu, faltan desde o 1315 ao 1414 incluídos. E despois hai os anteriores, creo que triplicados, e os posteriores duplicados ou triplicados tamén. Non sei exactamente. Claro, non é isto, non é isto, porque non lo sei, non lo preparas. Volve a empezar. Pero eso supoño que será un problema de copias. Porque non lo sei. A ver, detectado porque, bueno, hai agora unha pregunta. Axudicaron unha auditoría sobre o abastecemento de auga municipal, e remitiron un informe. Entre os decretos que non encontrei, aproban un plan de actuacións sobre o abastecemento. Fixos unha auditoría sobre a rede de abastecemento. Sí, a rede de abastecemento municipal, que entregaron a documentación, me imagino, e despois aproban un plan de actuacións sobre o abastecemento. Quería saber, primeiro, se o van facer público o plan de actuacións, que vai unha páxina ou algo, e en que consiste o plan de actuacións. Bueno, o plan recolle as necesidades que se detectaron na auditoría. Básicamente, refírese á eliminación de fugas, vale? Porque se detecta que hai bastantes fugas na rede. E actuacións de reparación nos depósitos de auga, que tamén se detecta certo deterioro en varios deles e se propón, bueno, pues unha serie de actuacións encamiñadas a evitar as fugas, porque creo que falan casi dun 50% de fugas na rede, e de reparar os depósitos que están, hai que impermeabilizalos, hai que facer algunha actuación un pouquinho máis a fondo, pero bueno, é un orzamento importante para executar varios exercicios. Vale. Bueno, pois nada máis, gracias e boas noites. Boas noites.